a psicoloxía do trauma, que describe, por exemplo, estes abandonos, estas desaparicións, hai unha rotura, describe a rotura da narrativa. A túa narrativa, ti tiñas unha historia que tiña todo un sentido, e cando chega aquí e rompe desta forma, por traizón, por desaparición, rompe o que dixo eu, ten carácter retroactivo, rompe todo. E o cerebro, cando entra nese trauma, lembra cousas soltas. Isto velo explica moi ben calquera que tivo un accidente, non? E tivo ese momento de estrés postraumático. Lembra o ruído, pero non lembra ben onde tal, tivo un accidente no coche e daquela non lle acorda, non lembra cando foi polo coche, nin por onde ia, nin... Son cousas soltas. E hai que reconstruílo. Daquela no vínculo, tamén o vínculo queda atrapallado e non ten sentido. Mira, eu vivino, vale? Eu durante moito tempo non lembraba como coñecín ese tipo. Dixo, pero eu, como chegou este tipo aquí? Sabes? É certo. É porque eres humana, non é ningunha exageración. Ti és humana. De feito, se temos que entender que estes homens teñen aí un trauma e unha cousa, vale, pois daquela tamén teremos que entender que como están traumados, provocan trauma. É isto o que che pasa. E cando ofrece a amizade, por que as mulleres acollen? Quedan ca amizade. Por non enfrontar todo iso, porque se ti sostén a amizade, non enfronta o trauma real, non? Parece que sigue a narrativa. Pasaron cousas, pero aquí estamos. E logo está o discurso social, que che di, joder, tens que ser madura, hai que estar, non sexas exagerada. Sí. E daquela ti tes unha amizade. Pero iso tamén é un vínculo traumático. É moito máis complexo que non lo queren facer ver. E non aceptar a amizade é a hostia definitiva. É cando ti aceptas que isto rompe de todo, quedas cos anacos, e tens que reconstruir e crearte unha narrativa túa para ti, da túa vida. Porque hoxe non ves máis que fai contacto cero, cando o contacto cero era algo que se creou, pois joder, para despois dun vínculo cunha persoa, cun narcisista. Despois dun vínculo de maltrato continuado. E hoxe dinche que é a solución. Porque en realidade ese tipo de vínculos que estamos tendo si teñen moitos componentes psicopáticos. O love bombing, ese reforzo intermitente, sí. Os ghosting, que marchan e volven. A idea de estiven en coma e soñei isto, describe moi ben a sensación que deixa. Lembro cousas, pero non sei que cousas eran certas. Eu creo que a ruptura grande é asumir que nada era certo. E dicirte isto é moi doloroso. Porque é a túa vida, a túa. O tipo dá igual, joder. Que rompa as pernas mañá, cona. Sabes? Mentres está deitado, malo será que faja mal a alguén. A túa narrativa. Da túa vida. Hai unha rotura. E provoca a unha persoa. Por iso dixo, é moi amable chamarlle irresponsabilidade afectiva a algo que toca as feridas
que non son de infancia, cona, que son humanas. Abandono, rexeitamento, humillación, traizón. Como non vai ser un trauma complexo? E a sociedade, bueno, que tal, os coach contándoche que o tipo ten moito aquí, non sei que, e que che quere moito, e non sei que máis, e que quedes aí esperando, e hai apps, como actuar para que volva, deixa o ir, o demo o confunda, sabes?